Aproveitando a finalización dos murais do Festival Salmoira e coincidindo coa celebración do Ano Castelao, o Concello de Ribeira desenvolverá este sábado un acto conmemorativo. Será a partir das 12 na Praza de España e, ademais de representantes municipais, contará coa presenza do presidente da Fundación Castelao ou o secretario xeral da Lingua. Comezará ás 12 da mañá, será na Praza de España, porque ali temos unha vista fermosa do mural de Castelao. E ao ser un acto tan especial, non, desa memoria deste artista como é Castelao, un artista ao final que inspira a todas as galegas e os galegos, vai estar connosco Miguel Anxo Seixas, o presidente da Fundación Castelao, e imos a ter tamén a Valentín García como secretario xeral da Lingua, que agradecemos moitísimo a súa presenza, querer vir aquí ata Ribeira a falarnos e a axudarnos a conmemorar un personaxe tan importante para a lingua e a cultura galegas como é Castelao. Con este acto o Concello pon o mellor broche á segunda edición de Salmoira, que este ano se compuxo de 3 creacións. Unha delas, o mural de Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. Xa que a Xunta de Galiza tamén declarou Ano Castelao este 2025, dentro do Concello de Ribeira queríamos render unha homenaxe a este ilustre galego, onde o próximo sábado, día 26 de xullo, celebraremos tamén unha actividade xa para presentar todos estes murais que vimos facendo ao longo das últimas semanas, pero tamén unha homenaxe a Castelao no Concello de Ribeira. Isto súmase a outras actividades que viñamos facendo ao longo tamén dos pasados meses e tamén que faremos en outono e, por tanto, agradecer tamén a presenza do secretario xeral de Política Lingüística ou do presidente da Fundación Castelao. Tras a presentación desenvolverase un coloquio cos artistas e unha actuación de varios grupos de cantareiras do Concello, entre elas as garridiñas, as pandereteiras de carreira, as ferreñas ou bailadela e sete linguas.